El vaciado del Sil viene a coincidir con la puesta en marcha de una nueva ruta, esta vez por el Miño, pero que no pretende ser una alternativa supletoria, sino complementaria. O Miño ten personalidade propia e debemos de facelo así. A Ribeira Sacra é un conxunto e é un todo, o Sil e o Miño que temos que vender, e o que sí é certo que é unha boa oportunidade que cando temos dificultades no Sil pola obra de Iberdrola, pois poder ter o Miño en pleno, digamos, bueno, a todo vapor, como din por aí, non, a toda máquina. Tras la Semana Santa está prevista una reunión con empresas dedicadas al turismo y al turismo de aventura para elaborar un paquete que compense la retirada del catamarán durante un tiempo. En lo que respecta a Ourense, desde el Concello se está trabajando también en colaboración con la Diputación de Lugo. Estamos a poñer en marcha a iniciativa do tren turístico da Ribeira Sacra. Dende o Concello de Ourense nós estamos moi ilusionados con este novo camiño de traballar de todo o que é o interior de Ourense e a zona de Lugo, sabendo que, bueno, que nos vai repercutir mutuamente tanto todo o que ten que ver para a zona de Lugo e Monforte como tamén para Ourense.